amigos y amigas, temos eurodiputada de Alternativa Galega de Esquerda en Europa. Grandeza que dixeran que sí é necesaria a unidade da esquerda para batirnos e para gañarlle ao fascismo social. Pero tamén, ademais de agradecerlle aos nosos votantes, queremos agradecerlle á nosa militancia que fixo un traballo maravilloso para chegarmos ata aquí. Sin eles e sin elas non tería sido posible. Por tanto, a mensaxe que deu AGE dende que chegamos aquí, hai un ano e medio, é o que temos que facer. Non hai outra saída que dende mañán mesmo poñernos a traballar para seguir unindo a esquerda. Temos que conseguir xuntar voces para que nos vindeiros procesos electorais arrasemos, pero para que mañán mesmo xa lle digamos ao pobo galego e aos pobos europeos que temos que iniciar un proceso constituinte, porque, amigos e amigas, é a hora do pobo. Adiante. Bueno, con máxima brevidade, eu creo que todos estaremos de acordo e todas en que acabamos de facer unha pequena fazaña, non? Contra todo pronóstico. Co vento en contra, co mar de fora bastante movido, contracorrente, fomos capaces de repetir o que mutantes mutantes fixéramos aí ano e medio. É dicir, esta aposta transfronteiriza pon de manifesto que en Galiza a Alternativa Galega da Esquerda, esta vez a Alternativa Galega da Esquerda en Europa, consolida a súa posición de terceira forza política frente aos aparatos dos grandes partidos que teñen toda a potencia e todos os mecanismos para manexar o voto clientelar, o árbitro comprado e con todo a seu favor. E isto significa que, ademais, conseguimos situar a Galiza como pobo soberano en clave de esquerda, polo tanto, en clave da cidadanía galega, do común, a maioría social, agredida por todas partes, tratada peor que en calquer outro espacio do Estado español. Grecia con Siriza e Irlanda con Sinn Féin acaban de dar todo un recital de que é posible romper as murallas do castelo kafkiano no que está convertido a Unión Europea pola troika e, polo tanto, por todos os poderes que nos esmagan. Eu coido que este é un día feliz para todos e todos nós, porque Lidia Senra, aparte de a sí mesma, representa esa nova maneira de entender o xeito de defender os dereitos do povo soberano galego, non só en clave nacional, senón en clave de soberanía popular, e na corrente da esquerda, que é o que importa para chegarmos efectivamente a desconstruir esta Unión Europea e ir construindo unha Unión Europea dos povos, dos cidadáns e social, por suporto, por lo tanto, en clave de esquerda da maneira social. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias a toda a militancia, moitas gracias a todos que traballaron, moitas gracias a todos os votantes. Sigo sentindome moi abrumada, como sabedes, fai 3 meses eu non tiña nin idea de que unha noite como a hoxe pois me iba a ver neste papel, non? Pero bueno, en primeiro lugar, o meu agradecemento a toda a militancia das 3 organizacións que forman AGE polo seu traballo e polo seu compromiso durante toda esta campaña electoral. O meu agradecemento a todos os simpatizantes e a todas as simpatizantes de AGE que traballaron tamén abondo durante toda esta campaña electoral e que, bueno, pois fixeronme sentir o calor e fixeronme ver que merecía a pena embarcarse neste proxecto e seguir adiante. E, como non, o meu profundo agradecemento a todas as persoas deste país que depositaron o voto en AGE e que, polo tanto, que nos deron a posibilidade e a confianza de asumir este reto que temos no futuro no Parlamento Europeo, non? Un reto que para min é grande, que o asumo con moitísima responsabilidade, que diría que me pesa esa responsabilidade, que é a de colocar
o noso povo nesa gran alianza da esquerda europea para empezar a traballar na elaboración de políticas que nos permitan vivir dignamente do noso traballo e no noso povo, e que se alguén ten que marchar daqui sexa porque así o decide e non porque se nos está votando, como está pasando agora mesmo con estas políticas neoliberais que estamos sufrindo, non? Por outra parte, decir tamén que outro dos compromisos que fomos asumindo durante a campaña electoral cos movimentos sociais, coas organizacións que nos fomos reunindo, era o de que nos imos dar a batalla para convertir o Parlamento Europeo na caixa de resonancia das loitas que os distintos colectivos están dando no noso país, e tamén hai unha xenda oculta que temos manifestado en forma desa negociación do Tratado de Libre Comercio, que polo tanto é outro gran reto que temos daqui ao futuro, non? E eu creo que pola miña parte nada máis, moitísimas gracias, e que, bueno, intentarei asumir con toda a humildade esta nova responsabilidade, que nos poñeremos a traballar desde mañá xa. Teño aínda moito que aprender e, bueno, e aí estamos no camiño.